Ela me conta e elixiu traballar neste colexio polo seu nome. Vive no barrio de Parque Coimbra, o seu marido vallisoletano, que tamén fala galego, e cos seus fillos Xavier en Madrid. Xa en Madrid estudou galego durante 2 anos na Casa de Galicia de Móstoles. Desde que conseguiu plaza nesa escola, non quixo moverse a pesar de ter a oportunidade de trasladarse a outra escola que acababan de construir no barrio. A súa relación coa escola é dobre, porque, por unha parte, é mestra da escola e tamén foi nai de alumnos, xa que os seus 2 fillos estudaron nesa escola. Agora, que aínda que non o pareza, está próxima a súa xubilación, está a xerar novos proxectos relacionados coa problemática rural galega, xa que ela considera, según palabras dela, que a Galicia rural continúa a estar marxinada e asoballada. A primeira vez que oín falar de Monse foi a través da directora, para comentar a situación dunha alumna do centro que debía repetir curso. A directora faloume dunha mestra moi implicada, tutora dun grupo de cuarto de primaria, no que íbamos a escolarizar esta rapaza. Ademais, díxome que esta mestra xeraba un clima de traballo na aula moi agradable. Cando a coñecín, ademais de constatar o que me contara, agradoume moito saber que era unha paisana miña, e que ademais era a man que estaba detrás de todo o espírito galego que se respira no centro. Ela implica todo o claustro para celebrar entroidos galegos, realiza traballos e exposicións sobre Celso Emilio Ferreiro, ensaia paixoriñas, lendas, poemas dos alumnos, organizaron unha viaxe a Galicia, presentaron un proxecto no Ministerio de Educación e viaxaron algúns menores da escola a coñecer a terra de Celso Emilio Ferreiro. A parte deste traballo na escola, Monse tamén escribe. Ela contoume que ten unha produción literaria de contos que é posible que se anime a publicar algún día. Moitas gracias, Noma, moitas gracias no nome do Espacio das Linguas por acudir hoxe aquí, Monse.